Noia volveu despregar esta pasada fin de semana a súa alfombra vermella para a gala final da mostra de curtas, que chegou este ano á súa 22 edición. O Teatro Coliseo Noela quedouse pequeno para acoller unha vez máis esta gran cita do cine de pequeno formato, onde se fixeron entrega tamén dos premios a cada unha das categorías a concurso. A gala estivo conducida polo humorista Raúl Pérez, que fixo rir a esgalla ao público asistente coas súas imitacións. Pero máis importante foron os premios. El Rei de las Flores de Alberto Velasco e Pura Sangre de César Tormo foron galardoadas como as mellores curtametraxes desta edición, na que se recibiron máis de 1000 traballos chegados dende diferentes países de todo o mundo. As dúas pezas serán ademais as representantes do certame nos premios Goya. Pero os premios non se quedaron aí. Carlos Quirós con Cineris fíxose co premio a mellor curta Galicia Amateur. A mellor curta de animación foi para Francia, con Migrants, de Hugo Cabí. O premio Xosé Manuel Olveira Pico, o mellor actor, recaeu en Steven Prescott, pola súa actuación na curta Feeling Throw. E o premio a mellor actriz foi para Luisa Mayol e Carolina Román, polas súas actuacións nas curtametraxes Nuestros Hijos, de Cecilia Guesa. Un film que foi ademais recoñecido tamén polos asistentes, co premio especial do público. Votamos de Santiago Requejo, fíxose co premio a mellor dirección, e tamén co de mellor curta española. O premio de mellor guión desta edición foi para 5 estrellas, dirixida por Roberto Jiménez, e o premio honorífico recaeu na actriz Rosario Pardo, a que o festival recoñeceu a súa traxectoria profesional e a súa dedicación. Pero un dos momentos máis emotivos da gala vivíase tamén coa entrega dun premio especial, que non entraba no concurso. Neste caso, a organización da mostra, por estes 22 anos de traballo continuo, representados na persoa de Moncho Vidal. Tenemos allí a los hermanos Montoya que nos están apoyando hoy en sus redes sociales, Luis Tosar, los actores, las actrices, y hoy Noia no es el centro del cine gallego, sino es el centro del cine nacional, y es gracias a todo este equipo, Liliana también, Elena, y no me quiero segundo que está por ahí, Javi, y nos Moncho, es todo un equipo, y os puedo asegurar que nos lloramos, discutimos y peleamos, pero es por el bien de todo esto. Gracias, chicos. E como non, a gala rematou coa tradicional foto de familia, con todos os premiados en riba do escenario.